Juan Manuel Rei estivo esta semana en Madrid. Alí o alcalde de Caldas reuniuse con responsables da Dirección Xeral de Estradas, na que tratou diferentes temas que afectan a ambas administracións e que, segundo afirmou o rexedor, foi altamente positiva. De carreteras, non? Foi altamente positivo en todas as demandas. Rei conseguiu a cesión ao Concello da Estrada 640, que permitirá a dignificación da entrada á finca municipal da Cascada e que tamén permitirá a reordenación do tráfico e a creación dun aparcamento. Hai posibilidades de sacar adiante aí un bo traballo, pero era imprescindible pois que eso formara parte, non? Son 2.000 e pico metros cuadrados máis 2.123 metros cuadrados máis, non? Que pasan a ser a titularidade do Concello. O arranxo da Ponte da Ferrería foi outro dos puntos que se trataron nesta xuntanza entre representantes estatais e o caldense. E, eu quero decir que en tempos do Partido Popular todo o que fixeron foi poñer unhas cintas aislantes. Taparon e están aí ben visibles, non? A min pareceme que iso é unha ofensa e venho reclamando desde tempo a súa solución, hasta o punto de que fun eu o impulsor e estou en contacto casi permanente con Patrimonio de Santiago, co Camiño de Santiago, un patrimonio. Me confirmaron a semana pasada de que se iba a dar o ok para a súa reparación. Unha reunión intensa na que se falou ademais da mellora na glorieta 550 á altura do cruce do Outeiro ou a famosa xa variante de Caldas. Esta última un dos motivos principais para manter esta reunión, xa que é moi necesaria para o municipio e tal e como afirmou Juan Manuel Rei marcará o rumbo do Concello nos vindeiros mandatos. O rexedor sinalou que a este respecto inclúese unha partida de 12.000 euros para realizar un estudo sobre a mesma.